Xunta de Galicia para promocionar o noso idioma galego. Entonces, o primeiro que vai intervenir é Conchi, entonces vai nos explicar un pouco como existe todo isto. Gracias. Ben, pois, bo día a todos e a todas, son Concha de Reverso e nos imos desenvolver durante todo este mes de xullo estas actividades nas piscinas, maioritariamente dos concellos de Ourense, tamén nos imos adentrar un pouquinho sobre Lugo, tamén un pouco na Coruña, pero sobre todo imos estar por aquí por Ourense aproveitando este calor estupendo que tedes. Este programa, que se chama Augalingua, é unha oportunidade estupenda para promocionar ou levar o uso do galego ao ocio e ao tempo libre e sobre todo a unha actividade tan veraniega como é para os rapaces ir ás piscinas. Entón, o que imos facer vai ser traballar con rapaces de 6 a 12 anos que van participar nestas actividades que están artelladas alrededor dunha xincana en a que van estar en contacto continuo coa auga para aproveitar, para refrescarnos logo estes días de calor que parece que ademais imos ter moita sorte e vai vir moi bo tempo para a actividade. E nada máis, a mí gustaría simplemente animar a toda a xente de CEA e tamén de todos os concellos que están convocados para a actividade para que se anoten os rapaces porque vão pasar moi ben e que espero vervos ali por a piscina. Pois, moi bo día tamén a todas, saudar efusivamente ao señor alcalde de CEA que tamén nos apoia aquí, comparte mesa comigo co delegado da Xunta de Galicia en Ourense, Ofelio, o responsable da Mesa Reverso, o concelleiro, e tamén saudamos máis membro da Corporación da Xefe Territorial de Museía, Cultura e Educación, que tamén nos acompaña. En primeiro lugar, como digo, alcalde, por a magnífica acolhida que nos das, ahora de presentar un programa aquí en CEA, que é un concello que pertence á Rede de Educación Lingüística, que na Xunta de Galicia é un instrumento fundamental que temos para coordinarnos coas entidades locais, con as entidades, para que colaboren con nós neste magnífico traballo que é promover e difundir os ámbitos de uso da nosa lingua. En ese sentido, quero agradecerche públicamente a presenza do Concello de CEA sempre en todas as actividades que desenvolve a Rede de Educación e por ser un concello moi activo neste sentido, e iso nos fixo tamén foi unha razón de peso a hora de escoller este lugar para presentar un programa que vimos que vai ser moi novedoso. De feito, si o é, cando menos xa polo espazo onde se vai desenvolver. Pode chamar a atención unha campaña de inhibición lingüística nas piscinas, pero todo isto ten unha fundamentación e unha planificación previa derivada de que un dos nosos objetivos fundamentais, como xa era sabido, é promover a transmisión da lingua a xeración máis novas, máis xonas. Isto non sempre é moi fácil, porque o mundo que vivemos cada vez máis urbanizado, cada vez con máis peso, teñen un peso máis específico os grandes medios de comunicación, as grandes corporacións internacionais, as redes sociais, internet, etc. Non sempre nos deixa un espazo, non sempre nos deixa as condicións sociais óptimas para poder desenvolver campañas de inhibición que cheguen a certos, sobre todo a certos sectores de Italia, que relacionamos máis con a adolescencia, por exemplo. Entón, nos tratamos de captar ou de localizar os lugares onde se reúnen nun ámbito que sexa favorable á inducción dun cambio lingüístico, de facerlle algo atractiva á lingua para que eles se acheguen á lingua, xoven coa lingua e se manexen a nosa lingua. En este ano, xunto co meu equipo de deseño e de planificación das actividades para a Rede de Educación Lingüística, atrevémonos unha proposta desenvolta pola empresa Reverso, que xa ten traballado con nós moitas ocasións e sempre son moi proclives, digamos, a todas estas planificacións novidosas, e dixemos, por que non as piscinas municipais? É un lugar onde o ambiente, como digo, sempre é moi proclive ao ocio e ao lecer, cando alguén vai á piscina, vai para divertirse, vai no tempo libre, é onde se xuntan tamén menos nenas, mozos e mozas para pasar unha tarde, unha mañá, o tempo que sexa, para pasarlo ben, é un lugar directamente relacionado pois iso, co disfrute, co goce do bo tempo e do verano. Entón, dixemos, imos ir aí. E aí é onde entra, como digo xa antes, ao Reverso,
iso, a planificar cun esquema que podemos chamar xincano, ou algo parecido aos concursos, xogos e actividades que, por medio dese dinamismo e desa interactuación de todos os membros bañistas, por decirlo de alguma maneira, que tamén familiares, que están ali con rapaces, que queiran ver, escoitar e actuar e participar, os que poden participar dentro das sociedades, para promover o uso da nosa lingua e para, como digo, dentro desa dinámica do xogo, do deporte e das vacacións de verán, pois ter unha boa experiencia que conleve a práctica da nosa lingua e a extensión da lingua galega. Iso é o que pretendemos, e vos empezar con CEA, que creo que vai ser un éxito. Xa antes nos comentaba a técnica do servizo de normalización, que tanto ten traballado xa máis en moitas iniciativas e coñece ben o comportamento dos vecinos do municipio, que por iso tamén pola garantía que nos dá o facer deste servizo tamén estamos hoxe aquí. Agardamos que sexa un éxito do CEA en todos os lugares de Galicia onde a partir de hoxe empeza a funcionar. Creemos que verán imos telo bo, a xente tamén ten ganas de divertirse. É importante tamén na sociedade en que vivimos introducir estímulos positivos, sempre asociados á lingua tamén, porque a nosa lingua, para promovela, temos que asociala a valores que normalmente o ocio ou o deporte nos dá, como a vida sana, a cooperación entre varios, a diversión en grupo. E entón, temos que este é a finalidade última do noso programa, e como digo, creo que o sitio ideal para facelo foi CEA, e remato, como decía o alcalde de Findeche, a vosa total cooperación, e encantado de estar en Ourense unha vez máis, de estar en CEA, e que sigamos colaborando, sigamos levando a cabo proxectos como este, que eu case me atrevo a dicir que é histórico, porque ata onde nós sabemos é a primeira vez que se vai promover o uso do galego por medio de xogos, onde é unha actividade lúdica,